Imos coa información deportiva. O vólei textil santanderina impúxose con claridade ao Rotogalboiro no seu regreso ao pabillón Matilde de la Torre, nun encontro da Superliga Masculina 2 que rematou cun contundente 3-0 a favor dos cántabros. O equipo local aproveitou ao máximo o factor cancha dende o primeiro punto, liderado por Pato Vera e Luis Martín, que marcaron diferenzas tanto nos saques como nos ataques, apoiados por Floren Ruda, Fran Calzón e Jaime Motos, decisivos tamén no bloqueo. O Rotogalboiro comezou intentando competir e mesmo logrou manterse preto no marcador nos primeiros instantes, pero non puido reaccionar ante a intensidade e a eficacia do textil. O partido pechouse con sets de 25-17, 25-13 e 25-18 en apenas unha hora e cuarto, demostrando a superioridade do equipo cántabro en todas as fases do xogo. O triunfo permite aos locais recuperar posicións de Copa Príncipe, aproveitando o traspé de Vigo e consolidar a súa candidatura a defender o torneo que xa gañaron nas dúas últimas edicións. Arredor de 500 espectadores presenciaron o encontro, nunha tarde que confirmou ao pabillón Matilde de la Torre como un fortín difícil de superar para calquera rival, e un equipo capaz de xestionar a vantaxe incluso coas rotacións do banco sen perder eficacia. Con estes resultados, o Rotogalboiro mantense nun cuarto posto da táboa con 14 puntos, mentres que o textil, grazas aos 3 puntos obtidos, consegue ascender a un segundo posto. O seguinte encontro que terán os berbanzáns será este sábado, 29 de novembro. Nesta ocasión, o Rotogalboiro contará co apoio da súa afección, xa que disputarán contra o Club de Voleibol Gupán Eguía na casa, no pabillón da Cachada.